O vindeiro venres 24 terán lugar as terceiras xornadas técnicas no ámbito das 5 denominacións de orixe galegas. O evento está organizado por EVEGA, centro dependente da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, e terá lugar no Auditorio da Xuventude de Cambados. Esta edición está enfocada á comercialización do viño. Pois o objetivo destas xornadas normalmente son de ámbito máis técnico, de vez en cando, e esta é unha delas, tamén nos centramos nos temas que teñen que ver con a comercialización do viño. Neste caso, lle vamos a dedicar un monográfico sobre o que é a comercialización, o sea, o enfoque de como vender mellor os nosos produtos, os nosos caldos á xeración millennial. Esta xeración que no ano 2025 se calcula ocupe o 70% da forza de traballo. As xornadas están abertas para todo o público interesado, pero ten como principais destinatarios os viticultores, enólogos, persoal técnico das adegas e investigadores. Este ano, con especial fincapé, a mocidade agricultora e adegueira. Dos xeración que hoxe teñen 20, 30 e pico de anos, pois é unha xeración moi informada, moi digital, que busca diversos tipos de contactos co viño, máis aló do que o consumo, pois tamén temas moi culturais, emocións que transmiten os viños, as presentacións do viño, como, en definitiva, como comunicarse con esta xeración e como facer o viño máis atraínte. O evento conta con 100 prazas e a inscrición pode facerse ata o xoves a través da páxina evega.xunta.gal. E aquel que este interesado en participar, creo que é unha boa opción para, sobre todo pola parte das adegas, nesta sección de comercialización do viño, de marketing, e bueno, daqui ao xoves se poden inscribir e só teñen que entrar na páxina da evega.xunta.gal e aí poden descargar, ver o que é o programa completo e a folla de inscripción enviando ao correo electrónico da Evega.